Ola, buenos días. Vou levarvos a visitar o Pazo de San Sadurniño, que está situado no centro de San Sadurniño. Ten uns xardís que ten árbores centenarios, por exemplo, xa un anolio, pero ten varios. Tamén ten estanques de auga. É moi bonito. E a min gustaríame, pois, desde o final, gravar para arriba o que é os jardines. Desde o Pico de Ferreira cara ao norte, que se ve toda a miña parroquia, é un lugar que, bueno, sempre fun de novo cando andábamos con 15 anos nas motos. Principalmente era porque era divertido subir na moto, que antes era un camiño de terra que tiñas que andar apartando nos toxos e tal, e, bueno, xente de pueblo somos así de argalleiros coas nosas formas de pasalo ben. E sempre íamos nas motos un grupiño de xente e subíamos hasta arriba de todo e nos sentábamos ali nas rochas a falar ou a contar algún conto e tal, e sempre víamos sempre mirábamos ali cara ao norte, que se vía toda a parroquia, que se vía a Riboira, se vía Chao de Lama, se vía Soutullo, e sempre foi o meu lugar así de San Sadurniño que me gustaba, porque representa casi todo onde nacín, onde vivín moitos anos, a miña forma de ser, toda a miña xente está aquí. Sempre foi así un sitio moi placentero, sobre todo con bo tempo. Con mal tempo xa non se está tan ben, porque sempre fai bastante vento, pero sí que é moi especial. A miña visión, desde así de la distancia, sería, máis ou menos situando a cámara nestas rochas hacia o norte, terías que coller todo o que son a parroquia de Lamas, que é o meu lugar natal. Desde así co horizonte máis ou menos na mitad da cámara, pillarías desde casi Prospes hasta Soutullo, que é onde vivo actualmente. Está todo, está a Riboira, está o Chao de Lamas, está Tramborríos, está o Fabal, está o Rapadoiro, vese todo, absolutamente todo Lamas. Pois ali tamén a miña familia, ali cerca xa da zona onde vivo, en Soutullo, tamén temos uns terreos que están sempre plantados de eucaliptos, que ainda que a min non me gustan un carallo, que son estes árbores que parece que están destrozando todo o paisaxe de Galicia, porque non son autóctonos. Pero, bueno, son explotacións que sempre están aí, que de vez en cando, de cada 10 anos, unha cosa así, están aí para cortalos, leválas ás madeireiras, e sacar algún cartiño, que tamén está ben. A min un dos sitios que máis me gusta da miña parroquia de Lamas é a área recreativa. É un sitio en Xebre, na beira do río, cun merendeiro, mesas, sitios para xogar os nenos, para pasear. Hai unhos bancos onde podes sentar a descansar, un merendeiro para facer unha comida familiar, unha merenda campestre, hai un río onde podes meter os pés e refrescalos, podes pasear pola beira do río, que se vas seguindo cara á esquerda te levará ata San Sadurniño. Se optas por ir hacia a dereita, irás hacia o concello limítrofe de Moeche. É un sitio onde ven pasear moita xente maior da parroquia, polas súas sombras, pola tranquilidade que dá estar aquí. A min o que me gusta é a fervenza de Naraía. Gústame porque é moi bonita e me gusta porque como cae a auga desde arriba, desde moi arriba. E porque hai unha charca que ao fondo hai de 5 metros. E ya está. Unha lenda dice que había un monstro que de vez en cando tiñan que darle desde moi arriba unha cabra, unha ovella para alimentarse. E da leyenda non me sei nada máis. Cando se acababa o colexio, xuntábamos aquí todos os rapaces, e naquela época teño que decir que en Ferreira éramos 46 pequenos, entre os
7 e os 14 anos. Entonces, como comprenderedes, o único sitio que había para bañarse eran dous, un era a presa de Bañobre e outro era a presa de Manolo, ao carón do Miño dos Carballos. Entonces eu teño este sitio como un lugar emblemático, e máis, cando era pequeno, pois tamén teño unha anécdota que contar, porque eu non sabía nadar. Entón, no medio da presa había un carballo cortado, que estaba máis ou menos á altura da auga, e eu tirábame de cabeza desde a muralla da presa, e buceando, gateando por debaixo da auga, subía polo carballo arriba. Pero nunha vez non cheguei ao carballo, e acórdome que había un rapaz un pouco máis maior que min, que chamaban Pepe do Seixo, José Anidos, e gracias á súa perspicacia, veu que eu que orgullaba moito para arriba, e foi e botou un mamá aos pelos, e sacoume para arriba. Bueno, isto é anecdótico, pero a verdade é esa. É un entorno moi bonito que, desgraciadamente, co tempo, foise cubrindo totalmente de vegetación. Hoxe é un espacio natural cunha vegetación completa de carballos, bidueiros e tal. Así mesmo, tamén recordo que ao paso que viñamos á presa a bañarnos, aproveitábamos tamén para vir ao Muiño dos Carballos, que está mesmo a 50 metros, ainda non, do que é a presa. Acordo tamén que para pasar o Muiño dos Carballos está ao lado contrario do que viñamos nós. E nosotros viñamos desde a iglesia, pola Pena da Gata, e baixábamos á presa e quedábamos xa ao outro lado. Pero claro, cando traíamos o millo, que era o que valía o muiño, pois tínhamos que cruzar o río. E o río cruzábamolo por un pontijo de madeira. Había unha viga e cruzábamos por unha viga de madeira. Eu poucas veces vin, pero o meu abuelo pois tamén viña. E meus tíos, Jaime, Gelito, Abel, tiñan un can que lle chamaban o Pinto. Meus tíos e máis meu abuelo traían sempre, porque eran tempos non se pode comparar con hoxe, que todo o mundo ten escobas e ten tal, pero había unha escoba que se utilizaba para limpar o muiño. Entón, todos os parceiros do muiño tiñan a súa escoba. E meu abuelo tamén a tiña. E claro, cando viñan ao muiño, traían a escoba. E cando acababan de facer a moenda, pois limpiaban os arredores e recollían o máis que podían aquelas fariñas residuales. E o can era o encargado de levar amas de traer a dichosa da escoba. Pero nunca se lle olvidaba. O can sempre se lle quedaba a meu tío ao meu abuelo a escoba, dicíanlle: "Ala, vai buscar a escoba". Ainda que estuvera na casa, viña ao muiño e viña a buscar a escoba. Ahora mesmo está, como digo, pois moi tapado pola vegetación, que cos anos foise, como a todo, foise deixando de vir ao muiño, foise deixando de producir luz, porque a presa de Manolo, que era chamada así, pois utilizábase para un ingenio de produción eléctrica. Dese ingenio, pois, iba a corriente para algunhas casas da vila e para as casas da Seara, do lugar da Seara. O meu sitio favorito de San Sadurniño é a piscina de San Sadurniño, que está en Currás. Eu levo indo a esa piscina desde os 3 anos, de onde me gustaría vela e todo eso, e dende as gradas do campo de fútbol de San Sadurniño, que desde aí se me apetecería tirarme de cabeza á piscina. Cando estou na piscina, xogo cos meus amigos, falamos, merendamos, vamos ao parque que hai ao lado, vamos ao campo de fútbol cando está aberto, cando hai partidos. A pena da piscina é que non hai nin tobogán, nin se pode tirar de cabeza, nin hai trampolíns, pero o que mola da piscina é que hai un campo para atrás, onde ali podes comer e todo, hai socorristas moi bons, que se portan moi ben coa xente. No inverno me gustaría meterme, pero a auga está moi sucia, bueno, está toda verde, a pena é que chove, fai frío.
Por favor, señor alcalde, cubra a piscina de San Sadurniño. Ainda cortas, é?
Grazas, machos. Eu virei unha pila de veces. Eh? Pois me daba non sei que mirar. Que de empresa, eles. Eles acaban agora as 7. Ou as 6:30, non sei para lá. E teñen que deixar isto listo hoxe. Aí sí. Si, porque mañá xa non ven. Por que? Porque non cobran, xa. No, porque en teoría só queda quitar aquilo, pero ahora teño que regar eu. E xa irei facendo eu a poucos. O que estar é para facer o bruto nada máis.